Renacentista sobre o ano 1500. Barroco sobre o ano 1600. Clásico sobre o ano 1700. Romántico sobre o ano 1800. Moderno sobre o ano 1900. Nestes distintos períodos naceron moitísimos músicos. Nós eleximos 8, dos barrocos, Vivaldi e Bach, 2 clásicos, Mozart e Beethoven, e 4 románticos, Schubert, Chopin, Wagner e Manuel de Falla. Vivaldi é un músico barroco. Naceu en Italia. Unha das súas obras máis coñecidas é As 4 estacións. Bach é un músico barroco. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Tocata en Fuga. Mozart é un músico clásico. Naceu en Austria. Unha das súas obras máis coñecidas é Serenata en Re maior. Beethoven é un músico clásico. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Oda á Alegría, da novela Sinfonía. Schubert é un músico romántico. Naceu en Austria. Unha das súas obras máis coñecidas é Sinfonía número 1. Chopin é un músico romántico. Naceu en Polonia. Unha das súas obras máis coñecidas é Preludio en Mi menor. Wagner é un músico romántico. Naceu en Alemania. Unha das súas obras máis coñecidas é Ópera romántica. Manuel de Falla é un músico romántico. Naceu en España. Unha das súas obras máis coñecidas é O amor bruxo. Como vedes, hai músicos que levan peruca. Bach, Mozart e Vivaldi. E outros non. Beethoven, Chopin, Manuel de Falla, Schubert e Bach. A perruca foi unha moda nova en Europa entre os anos 1600 e 1700. A perruca significaba sabiduría e facía importante as persoas que a levaban. Todos os músicos deste xénero crearon moitas composicións musicais. Mentres outros xéneros utilizan a canción para expresar
expresar a súa música. Os clásicos utilizan composicións máis complexas, como son tocatas, fugas, serenatas, sinfonías, sonatinas, preludios, sonatas e óperas. Para interpretar todas estas composicións musicais necesítanse moitos instrumentos. Xa que hai moitos, clasifícanse por familias. Hai 3 familias. Familia de corda. Teñen cordas. Violín, violonchelo, contrabaixo, piano e arpa. Familia de vento. Hai de soprar e soprar. Trompeta, trombón, trompa, tuba, clarinete e fagot. E a familia de percusión. Patata, como día canción. Pom, martillos, bombo, tambor e timbales. As familias de instrumentos reúnense todas para formar unha orquestra sinfónica. Os músicos da orquestra sinfónica teñen que ir colocados de unha maneira determinada. Diante vai a familia de corda, violíns, violonchelos, contrabaixos, piano e arpa. No medio vai a familia de vento, trompetas, trombóns, tubas, trompas, fagots e clarinetes. Por último, vai a familia de percusión, bombo, tambor, timbais, platillos e xilofón. Hai moitas orquestras sinfónicas no mundo. En Galicia podemos presumir de ter unha que se chama Orquestra Sinfónica de Galicia, creada no 1992 na Coruña, con todos vós, Orquestra Sinfónica de Galicia. O director é a persoa máis importante da orquestra sinfónica. Na man dereita leva unha batuta para marcar o ritmo. E coa man esquerda indica a cada músico cando ten que tocar. Normalmente se lle chama maestro porque ten que controlar o seu traballo e o de todos os músicos. Con todos vós, o maestro Batutas, o rei das musas. O músico escollido para interpretar esta composición é Mozart. Amadeus Mozart. Nace na cidade de Salzburgo, en Austria. Desde moi pequeno tocaba o piano e o violín. Fixo moitas